Os días 24 e 25 de xuño terá lugar a 8ª edición da proba deportiva Oscén do Barbanza. Recibe o seu nome pola súa duración, posto que se trata dun trail de 100 km que discorre por 7 concellos do Barbanza, cun desnivel positivo de 2.600 metros. A subida acumulada son 2.600 metros. E outro tanto de baixada acumulada, por suposto, que é lixeiramente menos que o ano pasado. O ano pasado, por iso, a xente ao chegar nos dixo que, que se facía durecha, pero, son dos convencidos de que se fai dura porque son 100 kilómetros, independentemente de que sexan todos lisos, sempre é algo que é moi duro para a xente. A día de hoxe, según a documentación que temos na FEDME, a Federación Galega e Española de Montañismo, só está superada por unha de Aragón de 104 km. É dicir, ahora mismo, dentro da FEDME, a única proba que temos de 100 é esta. Pode aparecer algo máis, pero a día de hoxe só consta esta. A proba naceu en 2014 da man de International Trekkers do Barbanza e Sar, co obxectivo de converterse non só nun desafío a nivel deportivo, senón tamén dar a coñecer a paisaxe e a riqueza cultural do territorio. Este é un deporte máis, pero un deporte que está en contacto ca natureza e ao mesmo tempo está entrelazado co turismo, non? Se dando aquí os datos, saber Boullón que un porcentaje moi alto dos participantes van a vir a nosa comarca de veraneo, non? Ou nos van a visitar. E tamén o tema cultural, non? Dende o seu nacemento tan só deixou de celebrarse en 2 ocasións por mor da pandemia e segue a medrar ano tras ano, conseguindo desta volta formar parte da Liga de Sendeirismo de Galicia e tamén da Liga Ibérica. Hai unha novedade que nesta edición, esta 8ª edición formará parte da primeira Liga Xunta de Galicia, non, da Federación Galego de Montañismo, e tamén vamos a formar parte da Liga Ibérica de Senderismo do ano 2023, no cal tamén, nesa liga, a parte de andariegos de Galicia, haberá andariegos de España, de Andorra e de Portugal. Establécese un número máximo de 300 participantes por cuestións logísticas, posto que cada un levará un GPS para estar localizable en todo momento. Os interesados poden inscribirse na web itrekkers.org a partir do venres día 3.